Que papel cumpre a literatura gráfica na normalización da lingua? Primeiro, conseguir que se lea. Se ti sacas unha boa banda deseñada en galego e consegues que a xente, especialmente a xente nova, a lea, contribúe porque unha lingua existe se é útil. Claro, aquí temos que competir cunha lingua moi poderosa que é o castelán, que inunda todo. A xente que lle gusta a banda deseñada encontra que case todo está traducido ao castelán. Temos que conseguir sacar mellor material en galego. Hoxe en día hai algunhas editoriais como Retranca, Demo, El Patito e a Escola de Cómic de Pontevedra o Garaxe Hermético, que están a sacar moitos títulos en galego e teñen unha importancia grande porque conseguen que no cómic, que é unha forma de lecer que moitas veces está próximo á xuventude e á infancia, se normalice e se lea en galego. Demo Editorial está tamén a tirar moitos títulos en galego que están chegando aos institutos e ás librerías e que permiten que a xente poda ler en galego de forma normal. E en que condición se encontra a produción da literatura gráfica na Galiza hoxe? Ben, o problema do cómic galego é que temos moitísima xente boa que está traballando, pero non temos industria. A industria está fora de Galiza. Nin no goberno, nin as editoriais tradicionais galegas apostan pola banda deseñada. Entón, a banda deseñada vive sempre nunha permanente loita por non desaparecer. O noso cómic ten moitísimo potencial. Temos grandes autores e unha escola de cómic consagrada, mais a maioría dos nosos autores cóstalles moitísimo chegar a fin de mes e colocar os seus cómics. Mesmo a maior parte da súa obra non a podemos ler en galego, aínda que sexan galegos. Non porque eles non queiran, senón porque non hai editoriais nin espazos suficientes na Galiza. Isto é o que publicaba o Salto Diario, as dúas últimas preguntas de unha entrevista que realizou o Salto Diario 18 de decembro na súa edición galega, o Salto Diario Galiza, como dicimos, 18 de decembro de 2019, a entrevista a Xico, o grande Xico Paradelo, baixo o título Unha lingua existe se é útil. A entrevista moi interesante que vos la recomendamos titulábase, ou digamos, o titular principal, o cabezallo dicía: o galego pasaría a ser unha lingua regional con 3 millóns de falantes a ser unha lingua internacional con case 300 millóns de falantes, que son os falantes de portugués no mundo. Isto todo relacionado, vencellado coa banda deseñada, co cómic. Ola, ola, como estades? Eu son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa, e aquí estades máis unha vez no voso programa favorito nesta xanela a lusofonía, nesta unión, achegando beiras dun e do outro lado do Miño, ao que lle chamamos, como xa sabedes, o Galiportus. Benvidos e benvidas. Hoxe, como xa interpretades que sodes xente moi fina, falamos de banda deseñada a un e a outro lado do Miño e facémolo cos seus protagonistas. Ímolo disfrutar. E que mellor maneira de disfrutalo que facelo xa en directo aquí en estudio. Sempre agradecemos moitísimo os programas nos que os convidados se poden achegar até a radio, a eses minutos de radio que tanto prestan no directo. Está moi ben hoxe isto das tecnoloxías, comunicarnos e poder falar cunha persoa que está en Australia ou que está en Chile, mas o contacto humano sempre se agradece, e agradecemos todo o empeño que puxo en facer este programa e en darlle voz a algo que moitas veces está aí, que forma parte das nosas vidas, sexamos nenos ou sexamos adultos, como é a banda deseñada. Temos connosco aquí o grande Xico Paradelo. Moi boa, Xico. Hola, boa tarde, Xermán. Obrigado por darnos esta oportunidade a banda deseñada e a min en particular. Obrigado nós. Para nós é un placer falar de todo o que comunique, xa sabedes, Galiza e Portugal e a lusofonía. Xico Paradelo, tendes tamén un especial que fixemos hai uns meses
que se vos acordades un poquinho temáticas alrededor do Seca Afonso, aí tivemos un especial moi chulo cantando con Cana Verde e Terra Morena, que sempre acabo dicindo ao revés. Tamén foi un programa moi bonito que o tendes aí disponible. Xa se acerca o 25, ademais. Sí, señor. E Xico é militante da cultura, un activista moi coñecido aquí nas Torres Ourensás, do humor gráfico tamén, moi vinculado, fundador do colectivo Pestiño, autor de varias publicacións, sobre todo salientaríamos a Historia da Lingua en banda deseñada, que vos lo recomendamos, está aí en Através Editorial, colaborador, escritor tamén aí, dibuixante, non? En Xo, en Opasquim, en Retranca, aquela revista fantástica, fundador, pois eso, digamos, de agrupacións moi simbólicas, como é o caso da Academia Galega da Lingua Portuguesa, colaborador habitual do Portal Galego da Lingua, e tamén, como non, profesor dun cole rural aquí en Ourense, que non é pouca cousa. Hai que vivir, xa sabemos que a Xico non lle gustan isto das loubanzas moito, pero ben, Xico, para comezar, enfócanos un poquinho isto da banda deseñada a nivel histórico, é dicir, agora comentamos un poquinho todo isto do colectivo Pestiño e tal, como foron, sobre todo, seguramente, verdade, aqueles 80, aqueles 90 de posfranquismo, no que todo se estaba recuperando e o cómic formaba parte daquela sociedade en Ourense. Da movida. Antes, se me permites, esa entrevista que citache, onde eu digo isto de que o galego ten que ser útil para existir, que unha lingua útil, para que exista ten que ser útil, deu lugar a certas polémicas con amigos que me dicían que iso, que ollo con iso e tal. Simplemente é unha paráfrase de unha cita célebre de Castelao, xa que estamos no Castelao, non? Aquela que di, non sempre en Galiza, non? Di que o galego é unha lingua extensa e útil porque con pequenas variantes é falada en Portugal, Brasil, en África, etc. Non é miña, é de Castelao, por tanto que lle reclamen a Castelao. Eu concordo. Falaremos con nosos convidados, que agora vamos ter varios convidados moi interesantes que nos van a atender ao teléfono, e falaremos sobre a cuestión do ano Castelao. Sí, señor. Nada, pois sí, volvendo a aqueles anos 80 da nosa xuventude, claro, evidentemente habría que contextualizar, sobre todo para as persoas novas que nos estén escoitando, a época, non? Era a época da morte do ditador, da chegada da democracia, do que se chamou logo a transición, e, bon, nós éramos rapaces de 16, 17, 18 anos que vivíamos aquilo. Para nós, pois era... non tiñamos as posibilidades. Eu acho que incluso en certa medida, non, tampouco quero ser agora aquí reaccionario, pero tal vez algunhas posibilidades que hoxe non hai. Entón, nada, eu comecei nesto da banda deseñada un pouco por un amigo, xa o teño contado varias veces, Miguel Anxo Carballo, outro compañero do Frente Comisario, que a min gustaba dibuxar, e de feito tamén xa facía os meus pinitos copiando a Castelao, os dibuxos aqueles de cousas e tal. Isto ten que haber un talento detrás, non, Xico? Ou é simplemente que, bueno, aparece aí unha cousiña, unha afección, e tú vaslle dando, é máis esforzo ou máis talento? Pero eu lembro dibuxar desde neno, tamén é o que repito, non? Na miña época tampouco había tantos xeitos de entreterse como hai hoxe, non había tantos canais de tele, nin había YouTube, nin había TikTok. Entón eu lembro que para min dibuxar era a miña forma favorita de entretemento. Eu lembro-me dibuxando desde neno. O sea que, claro, eu non sei se realmente se nace. Eu penso que, a ver, como eu como profesor tamén teria que dicir que todos os alumnos teñen as súas capacidades, e dibuxar é unha cousa que é fundamental na educación e no que sería, pois, a evolución dun ser humano, non? O feito de plasmar en dibuxos o que tes na tua cabeza, ou de representar o mundo, non? E entón eu entendo que se potenciase, todo o mundo diría unha certa capacidade de dibuxar. Outra cosa é que depois xa che guste máis o dibuxo, che guste máis a música, che guste máis outra cosa, non? A min o dibuxo sempre me chamou. E nada. Sí, o que comentabas, non? Un pouco que comezabas a ver que era unha cosa que che interesaba moito. Sí. En esa adolescencia xa empezas a ver que hai sinerxias, non? Que hai... Sí, eu xa che digo, desde neno criei-me
cos cómics, non? Cos tebeos, chistes, se chamaba a miña nai, non? Da editorial Bruguera e de outras editoriais, daquelas había os quioscos, que xe tampouco existen, que estaban cheos de publicacións, de grapas, non? E eu acordome que mesmo me perdía dos meus pais a veces, se me levaban a pasear, porque me quedaba apampanado mirando para aqueles cómics, todos aqueles dibuixos e aquelas cousas, co cual eu non sei se ven detrás de min ou non. E cando cheguei por abreviar, cando cheguei ao instituto, pois coñecín a Miguel Anxo Carballo, meu amigo desde entón, e que dibuixaba de maravilla e aproveitaba as clases de lingua, do que houvese para dibuixar. Como éramos aulas moi grandes, non? De 30 e pico alumnos, estábamos atrás de todo, además nós éramos en letras, eu era paradelo, estaba atrás, e ele chegou tarde, entón tamén o puxaron atrás, entón non nos vía o profesor, entón aproveitábamos para dibuixar ali e perder un pouco tempo. E desde aquela, pois, que, bueno, empezamos a falar, non? A poñernos de acordo, e fixemos unha amizade que nos levou a moitas cousas, entre outras a fundar depois con outros amigos e o Frente Comisario e outras cousas chulas que nos pasaron na vida, non? Que era iso do Frente Comisario? Boa pregunta. É unha broma sobre Frente Polisario. A ver, aquí teria que citar unha vez máis a Casa da Xuventude de Ourense, sempre a cito, a Benito Losada, o seu presidente, que xa faleceu, facelle unha pequena homenaxe, a Casa da Xuventude de Ourense, bueno, por calquera que sexa Ourense, supoño que non direi nada novo, non? Era un núcleo irradiador moi importante, onde o seu presidente e outras persoas, pero Benito tamén, Rosa, outras persoas que andaban por ali, facían un traballo moi, para min, moi importante e totalmente encomiável de dinamización da vida cultural, sobre todo da xente xoven, non? Benito decidiu, viunos por ali, que dibuxábamos, nós xa estábamos metidos nunha asociación cultural que se chamaba O Guieiro, unha asociación cultural vinculada ao nacionalismo daquela época, que editaba unha revista, e un amigo noso chamado Catuxo Álvarez, pediunos que fixéramos algún cómic para esa revista, e Benito deuse enseguida conta daquilo e ofreceunos a posibilidade de facer un concurso de cómics, porque naquela época o cómic era un pouco a vanguarda cultural, non? Xa a mellor, pois, non sei cual poderíamos poñer, non? Pero non quero decir iba a decir o reggaetón, pero non sei, xa é unha boa comparación. Ben, pediunos iso, se queríamos, a partir dese concurso de cómics, que había uns materiais, se queríamos editar unha revista. Había cartos, naquela época había unhas subsidios moi potentes da primeira xunta autonómica, había diñeiro para estas cousas, entón, pois, con ese diñeiro, nós editamos a primeira revista e necesitábamos poñernos un nome. Entón convocamos unha reunión aberta con outros rapaces, sobre todo rapaces, iba a decir rapazas, pero na primeira onda non había ninguna muller, así. E fixemos unha reunión e decidimos, pois, convertirnos, pois, nun grupo máis estable. Había que lle poñer un nome, e decimos poñerlle Frente Comisario, un pouco como dándolle xa unha imaxen reivindicativa, non? E loitadora e resistente, non? De feito, o primeiro nome era Frente Comisario Barricada Cultural, e dibuxábamos a un tío aí con pincel como disparando desde detrás dun muro, non? E foi un colectivo bastante bueno, durou desde o ano 88 máis ou menos, o ano 93, con moita xente que hoxe en día podemos decir que continuamos sendo amigos. Temos grupo de WhatsApp, son todos unha panda de vagos que non fan nada, se me escoitan xa yo solto, porque todos teñen un talento incrível, pero de aí realmente fora do Moxón e do Robledo e algunha excepción máis, pouco fixeron. En fin. Chegou tamén bueno, un poquinho que comentas, non? A Casa da Xuventude e colectivo Pestiño, que tamén o comentábamos hai un pouco. Sí, dentro do Frente Comisario, dous Carballo, este compañero de que che falo, e Moxón, un amigo meu desde a primeira infancia, realmente casi un irmão, creamos digamos que fomos un pouco o grupo iniciador, e entón creamos como un colectivo para facer cómics en conxunto, onde nos intercambiábamos as funcións de dibuixantes e guionistas, facíamos traballo, digamos, en equipa, non? E tiñamos que poñerlle un nome, entón, isto é unha anécdota un pouco tal, non sei se o Carballo non me perdonará por ela, estou contando aquí, revelando aquí moitas intimidades. Dale. Estábamos un día nun bar nos Viños e había unhas empanadillas nunha vitrina, Carballo, que andivo de neno por cuestións de familia por varios lugares de España, dime, oye, ves aquilo dali? Digo, sí, dime, sabes o que son? Digo, sí, son empanadillas. Digo, no, son pestiños. Non sei se sabedes que os pestiños son uns doces, non sei se son típicos de Castela ou de onde son doces que teñen mel e tal.
E digo, no, que son empanadillas, que no, que son pestiños, que no, que son empanadillas. Camareiro, eso que son empanadillas. Entón, colectivo Pestiño, sí, esa é a historia. É dicir, Xico, estamos falando eso de anos moi activos, sí. De anos que foron referencia daquela recuperación do cómic. Tes aquí contigo un libro moi interesante de Galaxia, non? A historia do cómic en Galicia, de Octavio Beares. Como que dúas, tres pinceladas daríamos en referencia tamén con este libro ao que foi ese cómic? Igual, evidentemente, a cousa xa nos teríamos que ir para antes, non? Para antes da guerra. Sí, este é un traballo moi interesante de Beares, remontase ao século XIX. Século XIX xa había cómic. Non sei se diría cómic, pero sí que xa había, digamos, mostras de narrativa secuencial gráfica, que é un pouco como se entende o cómic desde un punto de vista técnico. De feito, hai outro compañeiro, Arguindei, ahora non me acordo do nome, pero bueno, por Arguindei, que fixo un estudo onde el proba ou dá indicios de que as cantigas de Santa María de Afonso X son banda deseñada, e por tanto poríamos a Galiza como pioneira cultural dentro da cultura europea, porque as cantigas de Santa María, aparte de ser unha obra multimedia, porque están feitas para ser tocadas, sabes que teñen partitura, logo teñen o libro, o sea, o que é o texto, e pois teñen que son as imaxes, que hai secuencia, hai historias contadas en secuencia, que é o que é unha banda deseñada, non? É historia que se vai contando en diferentes fases, non? E Breixo Arguindei, que non me sei o nome, que me disculpe, fixo un estudo moi interesante. Nós logo fixemos unha exposición que hai por aí, teño por aquí o catálogo sobre iso, as cantigas de Santa María, arte medieval, onde, digamos, insistíamos niso, non? Que as cantigas xa podían ser un referente, pero xa nos podíamos remontar mesmo ás cavernas, non? Kiko da Silva tamén, algún traballo que ten sobre a historia da BD, fala diso, non? De que nas propias cavernas eses bisontes estánse movendo, non? Nos vémolos quietos, pero podemos imaginarnos a secuencia, non? Na arte xircia hai secuencia, na propia columna de Traxano, esta columna romana famosa que hai en Roma, non? Hai secuencia. No tapiz este de Vallée, que é un tapiz medieval onde se desenvolve unha batalla, tamén hai secuencia. Entón podíamos remontarnos moito, pero vamos dicir que para ser un pouco máis estrictos, a BD é unha arte que nace coa prensa, polo tanto, finais do 19. É unha maneira, digamos, de trasladarlle na prensa, pois a xente que lía a prensa naquela época, que soía ser xente analfabeta, de trasladarlle o que hoxe sería o mundo audiovisual, o sea, o que hoxe serían as series de televisión e os TikToks, aquela será a BD dos xornais norteamericanos de finais do século XIX, comezos do XX. Aí é onde podemos pensar que nace directamente, non? O que hoxe entendemos por banda deseñada, non? Claro, é moi interesante o que comentas, porque claro, o visual sempre entrou moito máis fácil que a escrita, cando non estás alfabetizado. Exacto. Efectivamente. E digamos que claro, naquela época o xornal era o ABC do día a día. Claro. E ainda sigue tendo moitísima importancia os medios. Non había fotografía, entón moitas veces era o dibuixante que tiña que ir ali a dibuixar por exemplo, con Jaco do Estripador, non? É moi interesante, non? Os dibuixos que tiña que facer aí o home das autopsias e das... Bueno, e no século XX, digamos, esa parte que precede a explosión, que coincide ca túa época vital e co que comentábamos agora mesmo, esa época previa a ditadura, podemos falar tamén daqueles anos 20, daqueles anos 30, republicanos, como tamén anos moi interesantes en canto a BD. Moi interesantes, de feito, hai un autor de cómic valenciano, non me acordo do nome, que foi fusilado por facer caricaturas de Franco. Por tanto, e depois, bueno, había o propio cómic se dividiu, non? En cómic, digamos, republicano e cómics fascista. É dicir, había cómic, pedallos, flechas e non sei que, había moitas publicacións de cómic, digamos, directamente publicadas polo franquismo, polo fascismo, que intentaban adoctrinar, porque claro, o cómic era unha maneira, digamos, moito máis cercana de chegarlle a xente. Entón tamén houve a guerra civil no cómic, non? Houve dibuixantes de Bruguera que tuveron que deixar de dibuixar, como, por exemplo, o dibuixante do Capitán Trueno, que foi represaliado. Xa que aquí hai moito, poderíamos falar moito, os cómics americanos na Segunda Guerra Mundial, non? Defendendo o Capitán América, por exemplo, non? Que é basicamente propaganda, non? Vai ca súa bandeira e pegalle o primeiro cómic, dalle un puñetazo a Hitler, non? Os cómics como medio de propaganda militar, bueno,
En fin, aquí podíamos falar horas. Podíamos falar horas do sentido do sentido do cómic, e aquí poderían falar pois dos primeiros pioneiros, por exemplo, pois de algunhas obras de Maside, ou tamén Beares cita, creo, ou de Castelao, ou mesmo Risco ten algunha cousa. Creo que Risco ou seu irmão, non estou seguro, ten algunha cousa que me enseñou Luis Risco, que é o da Fundación Risco, e enseñoume algún material que eu diría tamén que é cómic, vale? Pero tampouco quero sentar aquí, pero poderías estudar, a verdad que é unha cousa moi interesante. Moi ben, si é certo, estaríamos falando 1000 horas aquí das diferentes épocas do cómic, mas voltando un pouco á época actual, os últimos 20, 30 anos, esta época tan convulsa tamén, tan particular que levamos vivindo, temos que chamar e temos que falar evidentemente cun compañeiro aquí importante do mundo da banda deseñada. Estás non xa atendendo o teléfono Kiko da Silva. Moi boas, Kiko. Hola, boas, que tal? Un placer terte aquí no Galiportus, neste espazo galaico-portugués, hoxe falando de banda deseñada a un e outro lado do Miño. Está comigo aquí o causante destas tretas, o grande Xico Paradelo, que xa che escoito tamén. Hola, Kiko, que tal? Hola, Xico, que tal? Moi boas. Kiko, estivemos dándolle un pequeno repaso á situación do cómic, evidentemente a vinculación que ten Xico e que tiña naqueles 80 e 90, aqueles proxectos que había, tamén un pequeno repaso histórico. Contanos un pouquiño, pois, como é a túa vinculación co mundo da banda deseñada, é dicir, como vai evolucionando tamén a túa personalidade a medida que vas convertíndote nun diseñador gráfico, nun ilustrador, nun dibuixante de cómic. Bueno, eu sempre digo que realmente todos os autores de banda deseñada, ou a gran maioría, ¿no?, podemos definir unha especie de trayectoria común, ¿no? A todos en algún momento pois nos atrouxo moito algo traballo de algún autor ou autora, e iso pois nos engallonou de maneira de que fixo que se convertise nunha obsesión, non? En un placer ao mesmo tempo. No meu caso foi dende moi cativo, tería pois 5 aniños, na televisión botaban un programa que era Sábado Badá, que presentaba aquí na España Mayra Gómez Ken, e un señor que se chamaba José Ramón Sánchez. É verdad. Ese señor debuxaba en directo, falando ca presentadora, e a min aquilo parecíame maxia, non? Encantábame. Lembro verme moi pequeniño a ver ese programa simplemente para ver aquel home debuxar. E logo toda a miña infancia, a pesar de ter un pai que era representante de xoguetes, eu non quería xoguetes, eu quería bandas deseñadas, pincéis, lápices e papel. Entón, bueno, creo que o meu futuro tiña bastante claro a nivel paixoal, polo menos, dende a máis tenra infancia. Que acontece? Que, bueno, que un crece, faise adulto, eu, bueno, empecé relativamente cedo, empecé a publicar con 16 anos, era un rara avis tamén na miña época, pero eu tiña moitas ganas de debuxar e de contar historias, sobre todo, non? E foi grazas a gañar o premio Ourense, que agora é o Xuventude Crea. O premio Ourense Banda Deseñada foi o que me deu a coñecer. Gañei con 16 anos ese premio, a partir de aí fixeronme entrevistas en distintos medios de comunicación, encargoume o primeiro libro Xerais, despois contratoume a Voz de Galicia para facer viñetas humorísticas, estando aínda bueno, o equivalente a COU, non? No bachillerato. E aí xa empecé a profesionalizarme, non? O que pasa é que eu quería ser autor de banda deseñada, non quería ser simplemente un debuxante. Claro. De feito, pois, os meus primeiros traballos están ben sellados ao humor gráfico porque me daban cartos.
Despois están vencellados ao mundo da ilustración porque me daban cartos, pero realmente eu quería ser autor de BD, non? E bueno, xa na universidade, xa instalado en Pontevedra, dime conta de que non podíamos non íbamos a conseguir publicar BD, e moito menos en galego, esperando a que chegasen as editoriais e que nos publicasen. Había que provocalo. Eu vivira a etapa, digamos, do crash da banda deseñada, a nivel tanto estatal como a nivel galego, porque cando eu cheguei, pois desaparecerán o Fan84, o Cimo, o Frente Comisario, o sea, todo o que eu iba consumindo cando era rapaz, de repente cando eu xa podía intentar acceder a eles, desaparece todo. Entón, pois no ano 2001 convencín a Cano Paz da librería Paz de Pontevedra, non sei moi ben como, pero convencino para poñer cartos e sacar un fanzine, collendo como esencia, non, o que era o Frente Comisario, perdón, de Pontevedra. E bueno, fixemos un número 1, a partir dese número 1 nos puxemos despois en contacto xa con Heitor, con Carballo, con Xico, coñecín tamén a Xermán Hermida, que era xornalista recén chegado ao mundo da BD porque estaba no Consello da Cultura Galega, que acababa de abrir o portal de banda deseñada. Temos aquí, Kiko, o exemplar que comentas, acábanoslo de proporcionar Xico, edición limitada a 700 exemplares, número 1, primavera de 2001. Unha auténtica xoia. Sí, foi o 17 de maio e eso estaba feito nunha impresora digital das primeiras. Era as primeiras impresoras digitais a cor, que hoxe en día xa isto non sorprende a ninguén, non? Pero naquel momento imprimir un fanzine 700 exemplares a toda cor era unha proeza, non? E logo, bueno, pues xa o que supoño que xa falaría tamén algo disto, non? Pero me refiro que o que sucedeu foi que o fanzine foi crecendo, se foi profesionalizando cada vez máis a nivel estético e a nivel de calidade, non a nivel de cartos. E despois nos nominan a Barcelona, gañamos o Salón do Cómic de Barcelona, e aí pois xenera un antes e un despois, non? Aí pois decidimos que xa chegáramos a unha especie de teito, e que tiñamos que intentar dar un paso ao máis, non? E aí profesionalizamos BD Banda, fixemos unha revista na que xa a xente cobraba e había dúas tiradas, unha en galego para Galiza e outra en castelán para o resto do Estado. Premio Nacional 2009, témolo aquí tamén. Sí, efectivamente. Desa revista sale o libro de recopilatorio que publicamos en BD Banda, Serpes Cegas, de Bartolomé Seguí e Hernández Cava, e aí suceden moitas cousas. Aí gañamos o premio Salón do Cómic de Barcelona, mellor obra, mellor guión e mellor debuxo no ano 2008, e no 2009 o libro recibe o Premio Nacional de Banda Deseñada. Bueno, realmente creo que foi probablemente o final de BD Banda, non? Morremos de éxito. Conseguimos o que nunca nos imagináramos que se podía facer dende Galiza, publicando en galego, de maneira independente, e aí pues BD Banda quedou un stand-by. Tamén todos crecimos, pues xa cada un ca súas vidas, ca súas parexas, os seus fillos, hipotecas, etcétera. Eu seguín ca miña carreira, na mentras pasaba todo eso, pues eu a maiores publicaba todos os días viñetas diarias na Voz de Galicia, acabei a carreira de las artes, publiquei un montón de libros para cativos en Calandraca, en Alfaguara, del Vives, etcétera. Publicaba en Golfiño todas as semáns as páxinas de Fitnos Birbardos, e logo dimos salto a Mr. K, que era a revista que sacou despois no ano 2003 a revista Os Xoves,
e despois, cando 5 anos máis tarde vistas cá a pecha, entro a formar parte do equipo del Jueves. E estou publicando tamén aí ata que o Jueves deixou de ser o Jueves porque a comprou RBA, non? Na mentres xurde no 2007 Retranca, porque cando estou traballando no Jueves doume conta de que non hai moita cabida no Jueves para cousas que eran relativas a Galicia. Claro. Eu pedíalles facer algo sobre o que estaba acontecendo na Cidade da Cultura, decíanme, vale, moi ben, dámosche unha viñeta. Me dixen, coño, unha viñeta non dá nunha páxina, tío, que isto nunha viñeta non me dá tempo a poñer a caldo todo isto, non? E aí dime con todo o aleiro que había e decidín apostar e montar Retranca. Polos que nos... Disculpa, Kiko, polo que nos comentas, sí. tanto tú como Xico na intro, é dicir, el falábanos un pouco dese final dos 80, principio dos 90. Tú, evidentemente, por cuestións de idade, pois xa é... Claro, nació non 79, claro, 90 era un crío. Correcto, é moi interesante porque estamos abordando diferentes épocas e tú xa te aproximas aos 2000, falas do 2008, falas de Retranca. Tanto que di, Xico, como que comentas ti, é que os proxectos estes que nacen, como foi o caso de Retranca, como aquel Frente Comisario, os colectivos que comentaba Xico, todas as referencias que había de humor eran proxectos como explosivos, que medraban rápido e tamén caían relativamente rápido. É dicir, o humor non se pode consolidar no tempo. O humor, bueno, a ver, relativamente rápido, eu non diría tanto. O sea, date conta de que Retranca durou dentro do ano 2007 ata o ano 2012, sin subvencións e en quiosco, publicando únicamente en galego, e pagando a xente. O sea, realmente eu creo que conseguimos cousas que hai revistas madrileñas de humor gráfico que teñen durado menos, non? Pues, na época no que eu saquei Retranca, salira El Churro Ilustrado, que durou 2 números. Bueno, eu creo que aí está a cuestión, non? Non se trata tanto da problemática da fugacidade das propostas, sino de como nacen as propostas. As propostas son propostas sempre de francotiradores, non? De xente que temos ganas de facer cousas, casi sempre somos autores os que facemos isto, e sin apoio institucional de ningún tipo. Entón, claro, o non ter industria e non ter apoios, pois é tremendamente difícil, non? Que afianzar calquer cousa deste tipo, non? Despois de Retranca, cando Retranca morre no mellor momento, porque realmente morre non porque Retranca deixara de vender, sino porque a distribuidora, que era unha distribuidora catalana, que era distribuidora del Jueves, que, bueno, non era del Jueves, pero era que distribuía el Jueves, da suspensión de pagos. Pecha, deixame unha débeda que ainda non cobrei hoxe, de máis de 12.000 euros. Estábamos na crise tamén, famosa. Exactamente. E cando me acontece todo iso, eu acababa de empezar as obras do garaxe hermético. Entón tiven que pechar Retranca para poder facer viable o garaxe hermético. Non podía arriscar. Sí, iso mesmo che íbamos preguntar, Kiko. Bueno, preguntaríamos un millón de cousas, pero temos algún convidado máis tamén por aí pendente, e temos que enfocar un pouco o tiro. Fabulosa todo o percorrido que nos fuches analizando. Coméntanos que iso do garaxe hermético. Pois o garaxe hermético é probablemente o lugar que lle dá sentido a todo anterior, non? Todo este percorrido fíxome ver que realmente todas estas iniciativas estaban moi ben, pero que estábamos plantando mal a semente. Non estábamos plantando a semente sin regar e sin poñer abono e sen darlle auga, non? E coidala. Entón, claro, o que acontecía era que pues, tiña unha xeración, tiñamos moitas ganas, facíamos cousas, nos queimábamos e ata que aparecera outra xeración, pues, mellor pasaban 10 anos, non? Ou 5 anos.
Entón dime conta de que había que rachar iso, non? Que non podía haber ocos xeneracionais para poder falar de BD galega, e que tiñamos que formar a xente, e que tiñamos que provocar que os rapaces que quixeran formarse de autores de banda deseñada non tuveran que marchar a Madrid, Barcelona ou a Francia, e que o pudieran facer nas mellores condicións e da man de profesionais en activo dende Galiza. Entón, bueno, decidín facelo en Pontevedra porque eu xa estaba vivindo aquí, era unha cidade tranquila, era unha cidade aparte económica, tanto para vivir como para poder montar un negocio destas características. Ahora xa non tanto, ahora xa están as cousas complicándose un poquinho máis a nivel de vivenda, pero naquele momento sí, e bueno, empecé pues buscando un local e despois buscando un equipo de profesionais en activo que hubiera necesario que todos tiñan que ser autores de BD e profesionais, daban igual que tuveran títulos universitarios ou non, e montamos un plan de estudos persoal propio e con unhas características moi concretas para poder ensinar a nosa profesión dende o punto de vista que nós creemos que é necesario ensinalo, non solamente da parte creativa, sino da parte de ensinar o que son os dereitos de autor, o que é fiscalidade, a ser autónomo, a facer facturas. De feito, os nosos alumnos non teñen notas numéricas, os nosos alumnos fan unha simulación da realidade, non? Emiten facturas, cobran con keycoins, que os cartos que temos nos na escola, nunha caixa forte, e despois fan a declaración de facenda. Ese é o noso método, non? de ensino. Cantos rapaces contas ou se contan actualmente aí no garaxe hermético, cantos calculas que se teñen formado grazas a esta iniciativa? Pois a última conta que fixemos pasaron máis de 200 persoas xa polo garaxe hermético. Normalmente por cada ano entran entre 20 e 15 rapaces novos. Levamos perto xa de 80 publicacións provocadas dentro do garaxe hermético, é dicir, 80 BDs que existen grazas á existencia da escola. Eu creo que é unha das cousas que máis orgullosos nos sentimos, porque non solamente provocamos nos publicando directamente os premios de fin de curso, que é unha das características que ten o noso metodoloxía, non solamente ensinamos, sino que apostamos polo noso alumnado, non? A final de cada ano Retranca Editora, a miña editorial, pon cartos para pagarlle e para editar obra a un ou dous autores que consideramos os mestres que merecen ser publicados en galego xa, non? E logo temos acordos institucionais, acordos profesionais con outras editoriais, como no caso de Xerais, que montamos dende hai 6 anos un premio de banda deseñada infantil juvenil, é unha colección que leva o nome da escola, en Xerais, con todos os anos un libro que publica Xerais, con contrato dos nosos alumnos, non? E tamén fomos provocando que era algo que eu cando empecé ca escola tiña claro que tiñamos que ser capaces de conseguir, non? Demostrar as editoriais xeralistas, Galaxia, Xerais, pois agora tamén Antela ou Aira de Ourense, sí, que xa publicaron moitos dos nosos alumnos, pois son editoriais que empezan a publicar porque empezan tamén a recibir un montón de producción, non? Entón, claro, isto era o noso obxectivo. O noso obxectivo era, si somos capaces de demostrar as editoriais xeralistas que non teñen que mercar a Asterix e a Tintín, non? Ou libros de fora, sino que aquí vai haber autores que van a ser capaces de facer BD, sí, que vai haber moitas BDs feitas, non lles vai a quedar outra que abrir unha colección de BD, non? E ao final, pois, aconteceu, non? Tardamos 10 anos, un poquinho menos, igual 8 ou 9 anos, pero acabou acontecendo
o que nos planificáramos ao principio, non? Que era provocar un cambio de paradigma, non? E isto sí que creo que xa é un antes e un despois, o sea, agora mesmo se eu mañan palmo e o garaxe hermético ten que pechar, creo que xa deixamos unha semente ben plantada, non? A Escola Galega de Banda Deseñada. Hai outra cousa maior, xa non é algo, non só dun día, non? Eu creo que aquí xa está acontecendo algo máis. E justamente nisto que comentas, Kiko, falamos dos 80, falamos dos 90, falamos desa irrupción tamén aí na crise de 2008. Cal é o momento actual? Estás falando un pouco desta semente, non? Véxote certamente, bueno, positivo. Como é a situación do cómic actual da banda deseñada galega? Bueno, eu sempre lle digo aos alumnos que claro, a xeración actual da rapazada en xeral teñen un mundo ahora mismo que é moi pouco acolledor, non? Tocoulle esa pandemia, un mundo que a verdade non se sabe cada onde vai, non? Con guerras, que se Gaza, que se Rusia invadindo Ucrania, el Trump poñendo arancéis por todos os lados e ameazando a toda a Unión Europea e a todos os países. Ese tipo de cousas generan moita incertidumbre ás novas xeracións. E eso tamén provoca que sexan bastante pesimistas, non? Eu sempre lles digo isto, que sempre les recordo que nos viñemos de la nada, o sea, que eles teñen algo para onde mirar, non? Eles, polo menos agora, hai editoriais, hai coleccións, non? Hai concursos, hai festivais de bebé, hai escolas, hai un montón de cousas. Na nosa época, o único que había era cómics, e casi ningún en galego, non? Entón, fomos nós que nos provocamos que existira ahora o que temos na Galiza, ¿no? E bueno, creo que esa é a parte que aquí se teñen que quedar, ¿no? Si puidemos provocar todo isto da nada e con moi poucos medios, simplemente con ilusión e con ganas e con traballo, eles poden conseguir moitísimo máis, ¿no? E é certo que tamén as partes malas a veces provocan partes boas, ¿no? Pues, toda a crise da pandemia provocou unión no sector, a nivel estatal. Eu creo que nunca houve tanta concienciación a nivel de profesionais en todos os aspectos. Eu estou ahora mismo en asociación de guionistas, de dibuixantes de cómics, asociación de editores, e ahora mismo temos incluso en riba da mesa unhas posibles axudas de 1 millón de euros do Estado español, ¿no? Bueno, esto hai 20 anos non lo contan e non lo creemos. Ata temos un día do cómic, o luns, o luns 17 de marzo, é o día oficial do cómic, ¿no? Eso non pasará en moito tempo, é a primeira vez que acontece. E o Ministerio puxolle a Dirección Xeral do Libro, ahora é a Dirección Xeral do Libro e o cómic. Que boa. Entón, eu creo que están acontecendo xa un montón de cousas que dan pé a esperanza. Queda moito por facer, sí, claro, viñamos da prehistoria, non? Ahora, digamos que estamos arrancando a historia. Estamos facendo que acontezan moitas cousas. Ahora é o momento de non parar, ¿no? De intentar afianzar todo isto. Hai unha cuestión, Kiko, que sí que nos gustaría preguntarche, e tampouco quero invadir, que seguro que Kiko tamén che quere preguntar algo, pero bueno, si nestas 4 ou 5 cuestións principais que tiñamos que lanzarche si ou si, está a cuestión da censura. Vivimos un certo momento involucionista, tes esa viñeta da Silveira que pasou pola Voz, que agora está no Correo. Como é vivir tamén, bueno, pois someterse un pouco á crítica social e á crítica dos medios, é dicir, pensas que hai máis, menos censura, para que entenda un pouco a xente, para que entendamos nós tamén, é dicir, até que punto é difícil
dis tú, bueno, non debería ser tan problema, é cómica, é unha viñeta, mas claro, hai sátira, hai ironía, hai retranca galega e hai crítica social, que hai certa xente e certos poderes fáticos aos que non lle gusta verse reflexado nesa viñeta. Bueno, eu comento, os problemas que tiven de censura na miña carreira só os tiven na voz. Dende que levo dentro do ano 2019 publicando no Correo Galego, tanto que a antigua xerencia como a actual, nunca me censuraron ninguna viñeta, e eso é de agradecer. Eu pensei que xa non o iba a vivir e que xa non quedaban xornais onde se pudera opinar con liberdade, pero bueno, resulta que hai outra maneira de funcionar diferente a que me atopara eu na Voz de Galicia, que foi o xornal que me acolleu ao principio, e que ao principio parecía que iba a ser dunha determinada maneira a traballar nel, pero os últimos tempos foron bastante complexos para poder traballar nel. A nivel ideolóxico pretenden que controlar todo o que se di dentro do xornal, ¿no? E incluso pretenden que ti asumas a línea editorial a nivel opinativo, e claro, bueno, eu entendo que o xornal ten unha línea e ten unha editorial, ¿no? Pero o editorial é do editor, non do opinador. E unha das cousas que non entendía era que pensasen que eu, por publicar unha viñeta na zona de onde están os editoriais, eu tiña que ser o editorial tamén da Voz. O sea, eso non era un absurdo, ¿no? Son un autónomo, son un debuxante e teño a miña opinión, e se vai asinado como eu non me apelido, vai ser a miña opinión, non a dun periódico, ¿no? Se o periódico non lle gusta a miña opinión, pois, bueno, pois pasou o que pasou, que deixamos de traballar xuntos, o sea, así de claro. Eu creo que o humor gráfico neste momento nunca tuvo tanta difusión como agora, ¿no? Porque as redes sociais conseguiron que se viran viñetas dunha maneira brutal, pero ao mesmo tempo creo que tamén estamos nun momento estrano a nivel comunicación. A nivel comunicación a xente xa non está informando de maneira tradicional nos medios escritos ou nos medios tradicionais, sino que informanse por TikTok ou por mensaxes de WhatsApp, e eu creo que eso é un cambio de paradigma e un cambio perigoso aparte, sobre todo agora que chegan as IAs e as novas tecnoloxías generativas que van a dar pé a moita manipulación e a moita fake news, moita máis das que xa temos. Mira, olla, Kiko, xa que falamos, estamos mudando un pouco para o humor gráfico, mas aquí na Galiza teníamos que dizer que a banda deseñada do humor gráfico están moi próximos ou moi ligados. Eu quería comentar simplemente que eu, por exemplo, infórmome por medios humorísticos, infórmome por un intermedio e por un podcast, un programa de YouTube deste home Héctor de Miguel, que se chama el Hora 20 y pico, e é por onde me informo eu, e de facto que acaba de ser denunciado este home por un, e estamos desde Javier Craia a hoxe facer humor cada día máis neste país, cada día máis perigoso, non? Por que será, non? Bueno, eu creo que utilizar a palabra perigoso parece un pouco delicado, ¿no? O perigo era facer unha viñeta cando te fusilaba, ¿no? Oye, os de París, os de Charlie Hebdo millores, que concordaban comigo, Aí indubidablemente sí, estou de acordo, pero que temos que chegar tamén a certas conclusións, ¿no? Sí. O que está acontecendo en España con Actoid e con unha serie de denuncias da ultradereita, eso non vai a durar moito, non pode durar moito tempo. Eso teñe que cambiar a normativa, porque é absurdo estar perdendo cartos públicos e tempo dos magistrados en xuzgar algo que nun estado de dereito e nunha democracia
non debería nin de ser admitido a trámite, ¿no? O sea, que alguén non poida facer un chiste dentro de un programa humorístico xa é o colmo dos colmos, ¿no? Parece moito máis grave que cando, non sei se escuitache desa a contestación que lle deu a que o propio magistrado que estaba xulgando no propio xuicio, ¿no? Terrible. Que o tipo fixo un chiste, ¿no? E dices, hostia, vamos a ver, que un humorista faga un chiste nun espacio humorístico ten un porqué. Que un magistrado compare a praza de Pedro Cerolo. De Cerolo, ¿no? De Pedro Cerolo, con bombardear a Plaza Pedro Cerolo con bombardear a Cruz dos Caídos, creo que é fora de lugar, ¿no? E moi pouco profesional por parte dese magistrado, ¿no? Porque non ven a conto de nada e dúas que directamente a comparación é brutal, ¿no? Aparte, por que de Pedro Cerolo? O sea, porque escolle a un homosexual, ¿no? Para facer a comparativa. O sea, realmente aí pese que incluso esa suposta separación de poderes pues non é tal, ¿no? E temos en España ahora mismo varios problemas e problemas gordos a nivel político que veñen de ese enquistamento que tuvemos durante moitos anos no poder judicial, ¿no? E nunha anomalía de renovación do poder judicial que agora nos está traendo un montón de consecuencias, ¿no? E unha pérdida tamén da propia credibilidade do poder judicial hacia os cidadáns, ¿no? Eu como cidadán agora mismo non me sinto para nada protegido polos xueces. O contrario. Deixanos volver outra vez un pouco a clave galega, que nos estemos indo cara ao Deep State, Kiko. Dúas pinceladas para acabar. Como valoras a figura de Castelao neste 75 aniversario do seu pasamento? Un polifacético tamén diseñador, a pesar de que, bueno, foi máis coñecido pola súa acción política. Como valoras un pouco a referencia de Castelao e tamén como valoras o vínculo galaico-portugués, é dicir, valorache algunha vez a posibilidade tamén de facer esas viñetas, colaborar con algún xornal portugués, intentar introducir tamén esa retranca no norte portugués, cruzar o miño tamén con ese humor? Bueno, con Castelao eu teño un vencellamento moi grande, tanto de admiración polo seu traballo como pola súa figura, non? De feito, xa comezara en Retranca, pero agora continúa a facer a colaboración na revista Luces todos os meses. Fago unha páxina que se chama Retrancos, onde fago viñetas de Castelao coa súa estética e coa súa maneira de facer no século XXI, ¿no? Porque sempre me pareceu interesante plantexarme como vería Castelao a Galiza de hoxe en día, ¿no? Se estivera vivo. Estou seguro de que si hoxe Castelao estivese vivo e seguise facendo viñetas e sendo político, pois unha das primeiras cousas sería que titularía al Trinón e faría algunha viñeta referente seguramente á lingua e a que está acontecendo ao redor do magnicidio, non? Que do lingüicidio que están facendo dentro da Xunta de Galiza da nosa cultura e da nosa lingua propia, non? E respecto ao que comentas de colaborar en Portugal é complexo a niveis de estar ao día, non? Fíxate que coñecemos moitas cousas do que acontece ao outro lado do mundo, pero chega moi pouco realmente do que acontece ao outro lado da raya, non? A nivel de medios escritos é moi difícil conseguir información de primeira man, non? Podes pillar antes o mellor un xornal francés que o portugués aquí na Galiza, non?
nun quiosco. E despois está tamén que os humoristas gráficos temos exclusividade. Isto é algo que a xente non sabe, pero se ti traballas nun xornal non podes traballar noutro. Entón, ou o xornal vende tamén noutro país ou noutra lingua, ou senón, ata que te voten, pois non poderías traballar nese xornal, non? Xa sei que é outro país e que debería de poderse facer sin ningún tipo de problema, etcétera, etcétera, pero, bueno, pues son destas cousas leis non escritas que da prensa que se manteñen así, porque supoño que o que quere o xornal tamén é ter a exclusiva da túa viñeta. Sobre iso, se me permites, a min unha cosa que me sorprende moito é o potente que aínda é o muro que nos separa de Portugal. É un muro que non é físico, pero é un muro brutal, que é curioso, que existe desde que estamos na Unión Europea, desde os anos 80, se non lembro mal, que existe a Eurorrexión Galiza Norte de Portugal, e que unha das vellas demandas de moita xente na Galiza sexa, por exemplo, poder ver as televisións portuguesas aquí, e que non sexa posible, e que... Claro, pero que non podes recibir... Meus pais son da Guarda, e ali tens que cruzar a raya para coller un xornal. Sí, e os portugueses, por exemplo, dicían, eu falo con xente do norte de Portugal, que vían a TVG, por exemplo, casi tamén de contrabando, non? Como todo na raya. Pero é curioso, por exemplo, que editoriais galegas, como, por exemplo, Calandraca, que ten unha división portuguesa, e ni sequera os materiais que están feitos por Calandraca en Portugal se distribúen na Galiza. E hai uns problemas tremendos cando son cuestións de dereitos. Sí, pero hai cuestións de dereitos. Hai uns problemas que sempre son problemas que dis tú non son graves, pero que impiden que haxa unha difusión que sería, penso que para nós como galegos, para nosos produtos culturais, mesmo máis que para os portugueses, sería fundamental que houvese unha liberdade de paso, non? Igual que podemos levar as laranxas ou comprar as toallas en Valencia, e que me perdoen polo tópico, que non podamos trasladar os nosos produtos culturais dunha forma moito máis libre, e co cual seguimos metidos na pochanca esta aquí en galega pequena, e perdemos moita posibilidade, non? de trasladar a nosa potencial cultural e artístico pois a outras persoas que nos entenden, porque a psicoloxía é moi próxima a nosa, non? O noso humor, a nosa retranca. Estou seguro que no norte de Portugal, non? Eu lembro o chiste de Castelao, precisamente, a piada esta de na beira do Miño, non? Que di o neno, non? E logo os da banda da lá son máis estranxeiros cos de Madrid. E non soupemos o que dixo. O que lle dixo o vello. Pois iso, non? Que depois vamos falar con un autor portugués e comentaremos tamén isto seguramente. Kiko da Silva, foi un auténtico prazer terte aquí no Galiportus. Un gustazo, unha referencia da banda deseñada dos últimos 20 anos aquí na Galiza, é unha referencia pois de facer ben as cousas e fora, exacto, e moita forza aí ca Silveira, co garaxe hermético, e con todos os proxectos que teñas por diante. Dedicámosche este tema da época do Xabarín, que tamén foi a túa, de Chula Gaiteira, eses gaiteiros de Lisboa. Un abrazo, compe. Unha aperta. Graciñas, Kiko. Grazas. Mira que chula esa chuva, chula que pasó da raya. Mira que chula esa chuva, chula que pasó da raya. Nunha cruzou nunha mula, chegou por boca da xente do lugar de Miragaia. Ribeira do país do amigo Seca.
Noche tus troleras, canta vaya donde vaya. Escoito Galiportus cada semana, en Radio Illariz, 107.2 de FM, os sábados de 12 a 1, e redifusión sábados ás 10 da noite e luns ás 6 da tarde. Tamén na súa emisión online e nas emisoras da Coac FM Coruña. Se prefires, tesnos nas plataformas, en iVoox, Spotify, Apple Podcast, Podgalego, Deezer e tamén no YouTube. E non esquezas seguirnos nas redes, enviarnos calquera dúbida, proposta ou queixa a galiportuspodcast@gmail.com. Ben, pois ata aquí esta primeira parte deste especial sobre o cómic, sobre a banda deseñada, escoitando a un auténtico fenómeno como foi Kiko da Silva, e aquí con Xico Paradelo tamén, falando de moitas cousiñas. Tendes disponible a segunda parte tamén, a segunda edición deste especial, partímolo en dous, porque tamén tivemos unha conversa moi interesante con Iria Aldegunde, direino ben, Aldegunde, e tamén con João Mascareñas. Disfrutade tamén do segundo episodio que tendes aí ben xuntiño. Chao, obrigado.